a todos, boas tardes. Estamos nunha ubicación un tanto ou moi pouco habitual, pero queríamos aproveitalo sobre todo porque queríamos disfrutar destas vistas que vedes aquí ao noso fondo. Estamos en Bueu, concretamente na carretera que baixa de Beluso cara ao centro, cara ao casco urbano de Bueu. E as vistas pois, son espléndidas, son as mellores que podemos ter. Temos todo o que é a bocana da ría de Pontevedra, entrando desde a propia bocana onde se atopan as Illas Ons, cara ao interior da ría. Temos orientación norte-noroeste e unha situación privilexiada, moi pretiño do casco urbán, cara abaixo, unha casiña que está ao borde da rúa e unha finca que está separada en dous ocalcos, mellor dito vamos a dicir dúas terrazas. Unha terraza superior na que nos atopamos, de onde temos todas e disfrutamos de todas estas vistas. Aquí a nosa espalda estaría xusto detrás nosa as Illas Ons, e unha situación perfecta, ideal. Para os que? Pois para os que estades buscando vistas, orientación, tranquilidade, accesibilidade ao casco urbano. Unha casiña de planta pequena para 2 dormitorios, con unha zona de parking diante, con todo frente á vía pública e tamén con acceso con camiño pola parte de atrás. Preguntádenos, chamádenos alares ou mandádenos un formulario de contacto, porque aparte de ensinármola, podemos orientarvos sobre posibilidades e alternativas que ten esta propiedade. Disfrutádea. Deica.